Como sabedes, con esta iniciativa popular, unha vez máis demostramos a capacidade que temos de facer propostas, pero tamén de constatar a nula vontade democrática do Partido Popular, que lle dá igual, aínda que tivera ese aval tan contundente de sinaturas, para exixir o que exixíamos, que é un sistema galego público de atención ás persoas, unha rede única galega onde se integren todos os servicios dos coidados. Desde a CIGA levamos anos denunciando a situación asistencial e de explotación laboral que se dá no sistema de coidados en Galiza, no noso país. Un sector, ademais, totalmente feminizado, onde non se lle dá consideración social ao que significan os coidados, pese a que a pandemia puxo de manifesto a importancia absoluta que ten os coidados. Pois ben, as políticas públicas brilan pola súa ausencia, tanto na xestión como tamén no que poda ser a posibilidade de que se den nunhas condicións laborais e salariais dignas. Nunha sociedade, nun país como Galiza, onde o avellentamento da poboación, a dispersión xeográfica, exixe que as políticas públicas sexan centrais fundamentais para precisamente desde a axuda ao fogar, as residencias da terceira idade, os centros de atención á diversidade e todo tipo de políticas destinadas ás persoas que exixen de coidados, teñen que ter como elemento fundamental o público. Mas o Partido Popular fai políticas onde ve aquí unha oportunidade de negocio e onde os fondos de investimento pretenden facer o seu agosto nun país como o noso, con esta poboación e con esta situación, onde efectivamente as políticas de privatización garanten un beneficio seguro.